Alfonso X é realmente un personaxe para a súa época revolucionario. O labor de Alfonso X na historiografía peninsular é un extraordinario labor que eu definiría como prácticamente o dun humanista. Hai quen di que hai algún tópico ou algunha obsesión moi presente aí, por exemplo, a legitimidade dinástica é un elemento importante. Tamén diferenciais, como antes comentei, entre outras cousas, ten que traducir, os seus colaboradores teñen que traducir estas fontes latinas ao castelán. E todo isto quere dicir un proxecto realmente sorprendente, un proxecto plurilingüe, un proxecto onde están colaborando persoas de dominios culturais diferentes, e todo isto baixo a súa dirección. Como digo, eu realmente canto máis o penso e máis leo ao respecto, máis grandioso me parece como proxecto. Os proxectos paralelos, ou en parte paralelos, porque se serviron dun material común, son a Historia de España e a General Historia. O proxecto General Historia é un proxecto de historia universal. Eso en parte tamén o que intentou Lucas de Tuy. E evidentemente todo isto ten tamén precedentes, por exemplo, na gran crónica de Eusebio Xerome. Pero hai que engadir aquí un factor. No caso de Alfonso X está integrada tamén toda a historia bíblica con igual potencia. As fontes directas de Alfonso X, por exemplo, Rodrigo Ximénez de Rada, antes de Lucas de Tuy, ou outro tipo de autoridades, poden dar unha indicación. Os alfonsíes van buscar realmente o texto na súa integridade e fan o inmenso labor de traducilo. Podemos claramente falar dun proxecto historiográfico alfonsí. Eu creo que aquí é xusto citar as grandes autoridades que se ocuparon nos tempos máis recentes deste tema, que van desde o legado asombroso de Diego Catalán, de Inés Fernández Ordóñez, actualmente tamén de Irene Salvo, que é probablemente unha das persoas que estea máis implicada nestes traballos. Grazas a eles sabemos que aquí hai un proxecto ambiciosísimo, onde a historia de España complementa en boa medida outro proxecto paralelo grandioso que é a General Historia. Tradicións e formas de facer, de presentar a historia anteriores. Aquí, claro, sempre hai que citar case como unha especie de pai de todas estas cousas a Isidoro de Sevilla, por exemplo, e evidentemente toda esta tradición que antes comentei, que despois aparece encarnada en Lucas de Tuy ou en Ximénez de Rada. Alfonso crea unha historia onde os personaxes viven, onde os personaxes falan, onde os personaxes escriben, as mulleres escriben tamén. Sobre a modernidade da figura, desde o punto de vista do seu concepto historiográfico, eu creo que esa é palmaria. Como digo, paréceme que está xa expoñendo unha forma de actuar que é máis propia dunha mentalidade humanista. Políticamente é certo que se pode resumir en parte a súa figura como a figura dun fracaso. De feito, aínda hai pouco, lendo un manuscrito bastante posterior, onde glosaban a figura deste rei, facíase fincapé un pouquiño máis nos éxitos, pero evidentemente tiñan que concluir dicindo que ao final tivera moi mala sorte nas súas aspiracións, quedaran truncadas. Neste sentido, tamén unha figura tráxica que creo tamén que, desde un certo punto de vista, hoxe en día tamén a pode engrandecer máis. É dicir, creo que culturalmente nos gustan máis os proxectos fracasados que os proxectos que saen adiante. En este sentido, isto tamén enriquece a figura, é unha figura complexa. Como podía ser casi
por así decir, o día a día deste proxecto, non? Entendo que sobre os grandes materiais de que fixeron acopio os alfonsíes, os colaboradores, houve evidentemente unha selección. En parte temos a proba porque tampouco se selecciona exactamente o mesmo para a historia de España que para a Xeneral Historia, sendo, por así decir, o repositorio de materiais común entre elas, non? Porque, efectivamente, entran criterios organizativos e entran criterios probablemente ideolóxicos. Para a historia de España actúase dunha forma máis selectiva, probablemente. E aí entendo que sí ten que haber unha figura rectora e unha figura que ideolóxicamente marque